Bos días. Imos presentar hoxe a convocatoria de axudas para a mellora e innovación da restauración e hospedaxe compostelá, que forman parte do plan de reactivación turística da cidade con ocasión do COVID-19. O Goberno municipal, como é sabido, vai destinar en torno a 5 millóns de euros en axudas a empresas, sobre todo a pequenas e medianas empresas e persoas autónomas, así como a desempregados do municipio, cun programa de 23 medidas de estímulo ao crecemento e fomento da competitividade da economía local. Obviamente, estas axudas complementaránse ou estarán a carón das que por parte do Goberno central, moi especialmente aí hai que ter en conta os ERTEs dos que se están beneficiando moitas empresas locais e tamén das axudas que a Xunta de Galicia estableza para empresas e autónomos. As axudas que hoxe presentamos forman parte do plan de reactivación do sector turístico que foi aprobado pola Xunta de Goberno local e polo Consello de Administración de Incolsa. Ese plan ten tres eixos estratégicos, un que se centra no análise da situación, outro que comprende accións dirixidas á captación e recuperación do turismo e ao posicionamento da nosa cidade como destino turístico, e un terceiro que comprende todas as liñas de apoio dirixidas ao sector. Pois dentro destas liñas de apoio dirixidas ao sector enmárcanse estas axudas que ten por obxeto a concesión en réxime de concorrencia competitiva de axudas para a mellora e innovación da restauración e da hospedaxe compostelás no novo contexto económico derivado do COVID-19. Obviamente para a anualidade de 2020 e dentro do marco do plan de reactivación do sector turístico, como antes decía. Os obxectivos específicos destas axudas son promover a implantación de tecnoloxías da información e da comunicación nestas empresas e no ámbito destas persoas autónomas, mellorar as condicións físicas dos locais en cuestións relacionadas coa distribución e funcionalidade dos espacios, accesibilidade, sostibilidade e atractivo comercial, dotar os establecementos de equipamento e tecnoloxía que melloren a súa competitividade, implementar procesos de mellora comunicativa, incorporar ou ampliar o uso da lingua galega e de outras linguas que sexan de uso no ámbito turístico e achegar recursos para atender investimentos e gastos correntes realizados con motivo da situación derivada da pandemia e facilitar a recuperación económica do sector. As axudas enmárcanse en tres liñas concorrentes, ou seja, que se pode concorrer a solicitar axuda en cada unha delas. A primeira liña refírese a investimentos para a adecuación de locais. Aí eu destacaría que, entre outras cousas, se subvencionan periféricos e outros componentes, TPVs integrados, paquetes de software de xestión, elementos de seguridade e protección hixiénica e outros investimentos de innovación relacionado coa incorporación de novos procesos, métodos de comercialización ou de organización empresarial. A segunda liña vai referida a gastos de comunicación realizada en lingua galega e
ou noutros idiomas que contribúan a unha mellor atención da clientela turística recibida no establecemento. Eu aquí destacaría os gastos relativos directamente á produción e reproducción de materiais comunicativos, tanto de formato físico como de formato virtual, e os gastos de produción e organización de eventos comunicativos ou promocionais. E a terceira liña abrangue outros gastos correntes xerados na adecuación dos negocios, gastos necesarios por mor da COVID-19. Aquí inclúense os honorarios de profesionais para asesoramento relacionados coa organización do servizo, as medidas hixiénico-sanitarias, medidas de comercialización, etc., ou calquera outro gasto corrente que fose preciso para a adecuación dos locais ou a modificación dos procesos de prestación dos servizos para adecuar os mesmos ás necesidades derivadas da COVID-19. En canto ao importe das subvencións, o importe que se subvenciona é hasta o límite do 80% do orzamento total de gastos realizados. En todo caso, a contía da subvención que se outorgue terá un máximo de 5.000 euros por cada unha das liñas, ou seja, que podería alcanzar os 15.000 euros. Obviamente, ao ser axudas en concorrencia competitiva, cun baremo que distribuirá as axudas en función do número de solicitudes, é moi probable que non se chegue a ese límite máximo da subvención por cada un dos tramos, e o límite mínimo de investimento é de 600 euros. Dótase inicialmente esta convocatoria de axudas con 100.000 euros, que xa na propia convocatoria se establece que serán ampliables ata en 300.000 euros máis. Por lo tanto, a previsión global do montante de axuda, do montante da cuantía da axuda desta convocatoria ascendería a 400.000 euros, e dende que se publique esta convocatoria de axudas no boletín oficial da provincia, haberá 20 días hábiles para presentar as solicitudes. E o límite máximo da xustificación será a principios de novembro, o 2 de novembro do ano en curso, do ano 20. Bueno, pola miña parte, nada máis respecto a estas liñas xerais desta convocatoria de axudas destinadas ao sector da hostelería e ao sector da restauración, ás pequenas e medianas empresas de hostelería e restauración e as persoas autónomas destes sectores. Agora, en fin, acompáñame Carme Casado da Oficina de Promoción Económica do Concello, que, sen dúbida, detallará algúns aspectos máis da convocatoria. Carme. Moitas gracias, Silno. Pois, volvendo aos conceptos subvencionables, a convocatoria como conxunto está pensada para que todas aquelas actividades que tiveron que facer de adaptación no proceso de prestación de servicios ás empresas deste sector e as que terán que facer de aquí ao 2 de novembro para previr e adaptar o seu negocio a un posible rebrote, se xa teñan cobertura nunha ou noutras liñas. Ante calquera dúbida entre como clasificar algúns dos gastos ou que fosen precisos para os proxectos que queiran realizar, poden consultar con nós no Cersia Empresa, tanto por correo electrónico como por teléfono, que encantados lles atenderemos para que non plantexen dúbidas se a solicitude vai a correcta.
Importante recalcar que esta convocatoria cubre tanto gastos que xa se tiveran realizado con motivo desta crisis, como aqueles proxectos que se quixeran poñer en marcha e puideran ser executados antes dese 2 de novembro, que terían que estar justificados. O que nos vamos a valorar nun primeiro momento é precisamente ese proxecto, e o vamos a valorar pensando en priorizar as pequenas empresas e aquelas empresas que teñen componentes que particularmente as poden facer máis vulnerables, empresas que son promovidas por mulleres, empresas nas que hai un alto contido de emprego xuvenil, as que son de nova implantación, pero tamén valoramos outro aspecto que pensamos que lle dan fortaleza ás empresas na súa labor de competir no mercado, como é a pertenza a unha asociación empresarial. Eses son criterios que se poden consultar nas bases que xa temos colgadas na página web do CERSIA, pendentes da súa publicación no BOP, pero, xa se poden facer unha idea da valoración dos proxectos. Entón, tamén son unha invitación á reflexión, unha parte para axudar a aquelas necesidades que xa se produciron, pero tamén para invitar as empresas a seguir adaptándose, seguir mellorando e seguir innovando en proxectos que se poidan executar hasta ese 2 de novembro. Con respecto ao plazo de presentación de solicitudes, publicaremos, como ben se ven facendo, unha vez que abra o plazo, un aviso para que toda a xente se entere, que teremos publicados en todas as redes do Concello de Santiago, tamén na web do Cersia Empresa, e suele coincidir ese plazo de 20 días hábiles, ou non haber ningún día festivo previsto, suele coincidir co mes natural para a presentación de solicitudes. É tempo suficiente para que as persoas nos podan achegar calquera inquedanza, que de verdade que estaremos encantadas de atendeles dende o Cersia Empresa. Outro punto importante que comentaba o concelleiro é que a convocatoria nace con unha dotación inicial que se pode ampliar en función das solicitudes recibidas. Esa decisión ha de tomarse antes da resolución definitiva da convocatoria e é unha ferramenta que lle permite ao Concello calibrar cales son as necesidades reais do sector, o interese da convocatoria e axeitar ao máximo a distribución do orzamento para aplicala naquelas partidas nas que vexamos que hai máis interese. Moi ben, pois moitas grazas, Carme. Agora quedamos á disposición de vostedes para responder ás preguntas que consideren, se as houbera. Non hai preguntas. Pero podemos esperar un pouco ou non? Están escribindo, xa me parecía. E máis pareceme ben, ademais. Alberto de Europa Press pregunta: a convocatoria inicial son 100.000 e hasta 400.000. Exactamente, sí. Hai unha dotación inicial de 100.000 euros froito dunha modificación orzamentaria que se aprobou no último pleno municipal e a previsión é que, en función, como decía Carmen, da demanda de solicitantes, se poida chegar a un orzamento total para esta convocatoria de 400.000 euros. Pois nada máis. Bueno, pois, eso é que Carme fixo todo moi ben e están moi claras as bases, non hai dúbidas. Así que, grazas á Oficina de Promoción Económica por o seu apoio neste proxecto. E gracias a todos pola vosa presencia, presencial ou virtual.